Bueno, boas tardes. Podes enchufarme esta aí? A ver, estamos todos xa? Todas? Non? Bueno. Bueno, empezamos. Se alguén tiña que estar hoxe aquí nesta primeira edición do Festival Poético de Guitirí, pois non podía ser outro que Paco Rivas, que está aquí hoxe con nós. Paco foi mestre de toda unha xeración de rapaciñas e de nenos de Guitirí, e que contribuiu tamén, aparte de estar aquí como mestre, contribuiu naquele proceso que vivimos en Guitirí da revolución cultural que promovía Alfonso a través de Sermolos, e que Paco, na súa estancia aquí, alá polo ano 78, pois axudou tamén a fundación de Sermolos. Chegou a Guitirí no ano 1938, como vos decía, 78. Nos cabalos verde, un verde color esperanza que nos traía para aquela xeración que estábamos vivindo aqueles momentos, ¿no? Despois de morrer Franco e que tiñemos tantas ganas de cambio. Entrou no grupo escolar, cando chegou, entrou un bo mozo, pouco máis maior que nós, casi da nosa idade. Apareceu con os seus pantalos rotos, os seus focos, o seu pelo longo, toda unha indumentaria que decía moito para aquela época, pero sobre todo nós estábamos acostumados sobre todo a que os mestres se vestiran de outra maneira, quero dicir, os mestres non viñan vestidos como viña vestido Paco, pero sobre todo o que non facían os mestres era algo que Paco fixo, que foi falarnos en galego. Foi o primeiro mestre que entrou na aula falando en galego e que ademais non era que o falara, sino que ademais o reivindicaba e o promocionaba para que se falase, non? Como eu digo tamén no meu libro, digo que Paco que nos liberou daquela sumisión, non? Que tiñamos. Ensinounos como verdadeiro mestre que é a pensar, a ler e a crear e a estudar dun xeito diferente a como o sistema mandaba, non? Como o sistema decía. O amor pola poesía e polos autores galegos debémoslo a él. Eu, por exemplo, sempre conto unha anécdota que eu, na miña casa, claro, agora todos temos libros e acceso ás bibliotecas, a internet, a miles de cousas, pero entón eu lembrome que daquela con 11 anos que tiña, só tiña un libro na casa, Alicia en el País de las Maravillas, e eu, claro, tiña moitas ganas de ter libros, pero tampouco ninguén os regalaba, nin os tiña. Entón, cando chegou Paco, lembro o tremendo listado que nos mandou para mercar ou para coller na biblioteca ou como quixéramos para ler, non? Entón, cheguei encantada a casa con toda aquela lista de libros que meu pai foi encargar aí á librería que había en Guitirí e eu decía, bueno, este mestre ten que ser algo diferente porque un mestre que xa se chega e te manda a ler tantos libros e claro, ahora doume conta dos libros do significado además que tiña, non? Pois eso, empezamos a ler todos os tres autores do Resurdimento, por exemplo, a nivel galego, transmitiunos o amor por Celso Emilio, entre outros, e tamén, bueno, pois na literatura española, pois tamén nos empezamos a ler con eles clásicos, e sobre todo eso, que nos transmitiu o amor pola lingua, e que teño que comentar ademais que el, cando el empezou con nós en sexto de XB, aínda non estaba implantado de forma oficial a lingua galega no ensino. Entón, el, que viña a dar clase de lingua española e de francés, el, pola súa conta, pois, sacoulle horas á lingua española e nos daba lingua galega. Así que nós somos unha xeración afortunada e moi avanzada, e que cando chegamos ao instituto pois nos decían que os de Guitirí vivíamos de rendas porque realmente íbamos máis mellor formados, a pesar de que o método que el seguía era un método totalmente diferente ao método tradicional, non? Bueno, decir que a día de hoxe seguimos as súas exalumnas
seguimos en contacto con ele, incluso temos un grupo de WhatsApp que nos mantemos así ao día, de vez en cando falamos. Outra cosa tamén que eu digo é que cando me preguntaron algún día en alguna presentación do libro que eu presentei este ano de Lareira de Soños e me din por que escribín ese libro, non? E eu sempre contesto que o libro escribín porque me criaron dúas mulleres afoutas, necesarias, como son as mulleres galegas, pero sobre todo porque tiven a sorte de ter un mestre, Paco Rivas, que, como eu digo, que nos salvou a través da lectura e da escrita, non? Bueno, decir del que, bueno, xa o veredes agora recitando, que ben o fai, como vos vai a gustar, que parte da súa labor como docente ten publicado moitos artigos de carácter pedagóxico e didáctico, e tamén ten unha ampla obra poética, tanto poética e tamén a narrativa. Entre a súa obra poética, bueno, pois citar por si algún vos ou para que por si podedes facervos con el para que os leedes: Cantaruxos do meu mar e outras cantigas, De ti perdidamente, Palabras perdudas, Entre nós e pena orxal, Camiñante de... Entre nós, perdón, sí. Nós, home, é que isto non ten perdón, O seu nós é o lugar onde el vive en Foz. Camiñante de Ningures, entre outros. E tamén temos aquí Rosas envaiñadas, que aquí a compa Soco, que tamén é unha ex-alumna, pois nos vai a ler un poemiña, non? Antes de que Paco comence. Bueno, eu viña ilusionada para encontrarme con Paco, para compartir este momento con todos, e aquí Pastora, que é unha adianta, dime, nada, ven sube conmigo, por favor. E digo, bueno, pues nada, é unha honra, ademais, que pensaras en mí, e é unha honra tamén ler un poema desta obra, de Rosas envaiñadas. Non está preparado, co cal pido disculpas por a lectura, que non vou facer nen a metade, nen nada que se lle pareza, non? Non sei se vamos coincidir, eu seleccionei o último, de Rosas envaiñadas. Liberdade. A brisa é un cupido dos pétalos dos carabéis. A última realidade do noso alento ten que ser un canto á liberdade, un beixo na brisa das carnes do tempo, o aloucado voo dun papaventos, o sentimento dun amor revolucionario, a última realidade do noso alento. Un placer. Probamos esto. Vamos a hacer puntuario. Sí, hola. Agora
Vamos a non pasarnos. Acuga corazón, deixa máis, has conquerido teu soño. Acuga corazón, deixa máis, has conquerido teu soño. Individuo das terras, irmando sol da lúa e das estrelas. Porque tan só camiñas por vieiro, aleados polo sol, polo sol da loita. Inda ti mo preguntas porque quero ser eu, porque quero vivir e non apodrecer nun mundo apodrecido. Inda ti mo preguntas porque quero ser vos, porque quero servir e non apodrecer un mundo apodrecido. Acouga corazón, deixa máis, has conquerido teu soño. Acouga corazón, deixa máis, has conquerido teu soño. Inimigo das terras, irmando sol da lúa e das estrelas. Porque loito na sombra, na procura da luz, porque a luz me sorrí tras desta fecha terra que lle chaman a vida. Bueno, para empezar, un poema de San José Fernández Abella, a súa primeira época. Antes de dar paso a Paco, que é quen ten que estar aquí, non é? Eu veño de Teloeiro. Vamos a ver si sale esto. Tamén de San José Fernández Abella, Silencio. Escribir otro nombre sería traición. Porque ti es silencio. Silencio, solo silencio. Son as editor. Silencio que me fala. Silencio que me di mil cousas inefables. Solo silencio. Sin escribirlo, así sin pronunciarlo, direite o que se di cando fala o silencio, cando se sinten cousas para as que non temos verbo. Mentirme a mí non quero,
estou na doce espera das cousas presentidas. Eres rayo de sol, eres rayo de lúa, eres noite pechada que ten mil claridades. Eres eso, una estrella, silencio, gran silencio, silencio. Eu silencio. A fala é Sanai, cantata en 3 movimentos. Movimento primeiro, a rola. Mai que me pintas a rolos nun cabaseo de mimos, na randea dos teus ollos, que fachendas arquencía. Esa mai que pinta rolos nun cabaseo de mimos, ten a randea dos ollos galanes para os seus filhos. Esa mai que pinta rolos nunha nana cor maimiño, acocha no verso historias coa lente dun pan de ricos. Esa mai que pinta rolos mornos ollos, alumiños, cos beizos da súa llada preñada de rechonchillos. Amor na pel do meu berce con meigallos adoríos, suspiros a noite bravos, con acenos cor de trigo. A carriola do seu colo peiteo arga doumiños, tempera a cor dos ollos cunha igrexa madariños. O cadullo dun arrolo seimeira de repinicos redobra soños afagos con aquel de señorío. Volvoreta, beixo lirio, mar marea, uces, trigo. Seara rolo, pan morniño, onda ardana, aluxiño. Brisa feno, vagariño, papaventos, fío, fío. Soño estrela, loumiño, pela aurora, agromiño. Niño vento, rechouchío, churrosqueiro, suspiro. Miña xoia, meu meniño, colo verde, arroliño. Ai que sono, meu tuiño, Pedro Chosco no meu vídeo. Movimento segundo, enchoiada. Un chucho primeiro, despois moitos máis. Meu chusco rusqueiro, quero te chuchar. Xílgaros e lavandeiras cantarán polo baixiño aquestes nobres amores, aquestes versos sentidos. No verbo dunha luzada, a randea do rexío, azul aceno da rosa, acio de rolos, mansío. Meiguiña, meiguiña meiga, meiguiño meigo, meiguiño, suspiros moi debullados, con roca, fuso e sabicho. Meiguiña, meiguiña meiga, meiguiño meigo, meiguiño, miña prenda, meu amor, meu bailador, meu boniño. Por entromar dunha vea polaina saia e xustilla, riman mans, beizos, ollares, garulan un relico. Cando puntean ollares na romaxe un relico, o son da gaita mi madre fai dos falares suspiros. Suspiros moi debullados, suspiros entretecidos por un quero que xa hora que regula un paxariño nos ventos dunha fervenza onde a lúa está dormindo, nunha lorna bailadora
que cola a noite dun filo. Meiguiña, meiguiña, meiga, meiguiño, meigo, meiguiño, tamén te quero xa ora, esa mai queda sentindo. Movimento terceiro rechou un chilo. Polo horizonte do ceo esperta laiando a brisa, dous remos de azul bogando e aló no fondal da ría, dous raios de sol buscando o silabario do día. Son paroladas que nacen por entre o mar e unha espiga, van ecoando silencios, cabalgando pola ría, nas as dun pano se dan a parreira do día. Fala que nace no mar cando a lúa está dormida, boga na brisa os salseiros, carena a chaira lonxías. Canta choran os silencios, aboian nanas vestidas con fitas do arco da vella con pen de estrelas tecidas. Abridas fiestras da alma para quentar as feridas, con verbas feitas de aromas, axouxes, bisturiña, esteliza, arealonga, xógara, ló, nordesía, parvadas da fala mágica, silabario de amencidas. Moitas gracias. Bueno, son percorridas ese que tanto gabaron aí un pouquinho aquí, o mellor non tan merecidamente, pero sí. Este tono, amigo, compañeiro, colega, que, bueno, se toca moi ben a guitarra, como pudestes apreciar, e que vos cantou un par de cantías moi galanas. Este poema, ainda que parece outra cousa, é un poema dedicado á fala. A fala é Samai. Este poema aparecerá pronto nunha publicación da Real Academia da Lingua. Vai salir nun libro que se titula Os poetas cantan a fala, que está prologado por Alonso Montero, que fixo unha recompilación de poemas dedicados á fala. Eu veo, bueno, teño a sorte que vai salir aí, non hai outra xente que eu admiro moito, non? Como Curro, Rosalía, Condal, Celso Emilio, Manuel Marío, bueno, pues... E seguimos, teremos algúns poemas máis breves, verdade? Máis curtidos. E tamén non, sobre todo. E alguén pode traer a uguiña, por favor. Cada un hai que mirar para sí. Hai que mirar para sí. Moitas gracias. Libriño, Cantavisos do mar e outras cantigas, pues, obviamente na miña obra está prácticamente sempre o mar presente. O mar e o amor. Se vos fixades, o mar e o amor son as mesmas letras, cambiando as de sitio. O mar, a amor, son as mesmas. Eu, ainda que meu pai si é da Chaira, eu non son da Chaira, pero bueno, teño a presente tamén. Capitán, que rumbo hai seguir agora? Ponlle sempre rumbo a aurora, que ali teño que ir buscar azul para pintar o mar. De azul ceo? Non, de azul mar. Triste estou na amoitecida, porque saíu navegar o barco da miña vida, e non hai faro nin guía. Ledo estou na amañecida, o rumbo puido atopar, o barco da miña vida levou no mar a deriva. Quen fora mar o mariñeiro para poder navegar o ceo no seu espello? Verdad que sí, mariñeiro? E ti collido nos remos. Se puidera navegar nun barco que eu debuxara, na proa iría a tua cara dándolle bicos ao mar. No mastro poría por vela seda da tua cabeleira empatada nunha trenza. Eu temón que levo o rumbo, así o garantir quixera. E se o balcón non se ergue porque ver o mar eu quero, subireime nunha nube ata o ático do ceo, e
farei do balcón faro e guía de mariñeiros. Cantas illas hai no ceo un día hei de explorar. Anda brisa, dame un remo, que me marcho a navegar nun remoinho do vento. Estou preso en Compostela, non teño brisa, nin vela, e non podo navegar. O mar, no bañador dunha estrela. Esta foi a época en que eu estaba en Compostela e xa me tiña moi farto. Gracias. Ainda que non hai moito semáforo, ni moito coche, ni moito tal, a min sobrábame todo. E faltaba o mar. Por iso pedín a silencio e me marchei. Para o pico dun monte onde teño o mar nos pés e o ceo que toco co puntiño dos dedos. E os meus gatos, e os meus cans. Ergueuse o mar navegando, acariñou nunha brisa que trouxo ata min cantando. Ai, que risa, sen Compostela se enteran que xa teño o mar á vista. Ai, que risa, e que a brisa xa non rema, pintei de vela a camisa e o mar comigo navega. Ai, que risa, que marcho de Compostela. Moitas gracias. Se algo está falto ao mundo é de imaginación, de creatividade, de ganas de xogar coas palabras, que a fin de contas é a misión dos poetas, xogar coas palabras, darlle un significado distinto que lle damos demais, porque lle damos demais está no diccionario, non ten ningún chiste. Entón as palabras teñen que significar outras cousas que nós inventemos. Por eso Pessoa decía que o poeta é un finxidor, e por eso eu digo que eu sou un gran mentireiro, pero non para todo, Este é un descreído do mar, unha pariñeira na nosa terra. Unha pariñeira é un cantil, unha parede natural que está cortada contra o mar. Eu teño varios diccionarios escritos, recollidos dos mariñeiros, entón todo este léxico, claro, hai algún libro que non se entende sin ese diccionario, Socorro Sabio, que se titula Marusía, que está todo de relatos, pero son todos con léxico mariñeiro, con ditos deles. Contamos de Tretambó. Hai un dito que é moi bo, que o recollí un día nunha taberna en Foz, chamase o Chícaro, e resulta que estaba ali o Rubio e estaba falando, eu escoitando como sempre ando nunha libretiña e tatexa un pouco e dixo que estivera na discoteca o día anterior e se me ligaches e dixo coñecín unha madrileña pero comeu unha carnada e cagoume no amocelo. O sea que invitou a un Cuba Libre, bebeu Cuba Libre e marchou. Como fan os peixes cando comen a carnada desaparecen, que non pican, non? Bueno, pois este é un descreído do mar que lle falta imaginación, fantasía, como tantas e tantos outros. Un descreído do mar hoxe foi ata a ribeira, sentado na pariñeira como estaba por estar, empezou a dormiñar. O mar non pestanexaba e a vida nas súas augas empezaba a despertar. Un calamar debuxaba sen máis colores co negro na tona da auga un mural que un turbón representaba. Un cabaliño tiraba por un ourizo ata a praia, o perigo hai que apartar, pensaba mentras tiraba. O marraxo e o peixe espada viaxaban nun tranvía que unha serea guiaba. Debían ir traballar, pois traxe de augas vestían. Un ollomol conducía un autobús de parados que se ían manifestar a un cacique cachalote que este pedazo de mar Neptuno dera por dote. Un bacallao degustaba como bo vegetariano un pisto de auga salgada
cun salmonete asturiano mentres tocaba o piano unha xiba encopetada. Un guardapraias verdoso, ollo mol para máis sellas, pretendía denunciar a un raio de lúa chea por se bañar na marea. Un xurelo carrexaba dentro do prado do canal ata cerca do areal a ola liga velada que o peixe espada segara. Un tiburón buceaba sen gafas nin escafandra para se esconder da balea que bombeiros se metera e chorros de auga soltaba. Un sargo vendía entradas nun parque de Olgarrizada con fonte de auga salgada que os turistas visitaban. Un sargo vendía entradas nun parque de Algarrizada con fonte de auga salgada que os turistas visitaban. Xólera, pero bueno. Espertou o descreído, mirou o mar con hastío e á vez que as costas lle daba, bo, dixo con voz cansada, aquí nunca pasa nada. Moitas gracias. Decíame Tono sair, decíame, temos unha hora e agora do momento que encher, pero ímola ir enchendo, ímola ir enchendo. Ata vos sabemos cantar algo, xa veréis. Chegou desbocada á praia, chorando a vaguas de estrela, vestida de azul intenso, desfíxose contraria. Vestida toda de branco, con finas orlas de estrela, o repouso foi buscando nos porros dun gran garea. Era unha onda, claro. Por estribor, un ollo de boi choraba por non poder divisar o mar que a babor quedaba. Por babor, un ollo de boi rogaba que o barco a babor virara. Nunca estamos contentos, non? É igual cando te se rapace que ves por un lado e che aparece polo outro. Remexo fallado todo para meterme no tempo de cada cousa que movo. Estou a tocar os dedos, estou a mirar aos ollos a vida dos meus enterros. O mar contou unha nana ao son dos remos cantores, que o mar marchou nunha lancha, que o mar tiña remadores, un xurel, unha xuliana, un bispo e dous voladores. Bueno, deste libriño do mar, o penúltimo. Ai, amor, que te vexo, vexo. Ai, amor, que te noto, noto. Ai, amor, que te quero, quero. Dormidinho no meu colo. Moitas gracias. Queredes máis? E por aquí que sí. A poesía non é aburrida. Os mestres son aburridos. Só hai que aprender a lela, a sentila, ou que chalean ben. É importante. Eu dediqueime á formación do profesorado tamén, que me decían que a poesía nos cuesta mucho. Me dicía yo, o galego tamén che costa da bonda. O galego tamén che costa da bonda. Pero bueno, a poesía tes que a veces collela tú e recitala ti, e que se note que non estás finxindo, que se note que sintes o que dices. E os alumnos e as alumnas terminarán gustando a poesía. Contábame Pastora, que non sei por onde anda, que tiña que estar aquí. Bueno, hoxe que está de organizadora hai que hacer de algún, pero contábame Pastora que me contaba que se me foi. De que estaba a falar? Que se atopara cun ex alumno meu que toca nun grupo musical e que
bueno, que cantaba e cousas así, que terminaron falando, e que Pastora lle dixo algo así, e que lle gustaba moito a poesía, porque ela fora alumna de Paco Riba. E dicía, de Paco Riba, e eu tamén, por eso canto ahora estas cousas. E iso sabedes o que enche? Moitísimo. Dalle moito sentido ao que faz, porque en realidade é importantísimo que cando pasas pola vida facendo o que sexa, sendo mestre, sendo barrenteiro, sendo mariñeiro, e que se lembren de ti para ben. En algún caso que algún viña lle ben, incluso que o lembraran para mal, por lo menos para que o lembre. Se non hai que costar mortos, se non te lembran é a morte. Metemos polo medio a pero aquí vades ter que participar. Además este lado chairero tamén. Resulta que vos sabedes que os muiños hai anos a mí contaba a miña mãe. Na Mariña decimos mai, non decimos nai. Nin decimos rapaz, nin rapaza, decimos pícara, pícara. Os muiños eran as discotecas, eran as cafeterías, só que máis divertidas, que as roxe menos chunda-chunda. Entendíanse ben. O muiño muiñaba, e os que iban muiñar, ás veces, muiñaban. E o muiño facía traca, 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 traco, e ás veces, eles tamén facían traca, traco. Bueno, pois é un pouco a historia desta discoteca do muiño, onde sabedes que era moi típico dos nosos avós, dos fistores, dos... Alonso Montero sempre di que eu son un fistor, culto pero un fistor. Digo, bueno, por lo menos metes o de culto polo medio, pero un fistor, sabedes que eran aqueles paisanos que había, e hai, nas aldeas que son capaces de rimar verso tras verso sin parar. Entonces era moi habitual atopar cantigas co castelán ou galego misturado. Mellor falaban en castelán, en galego, bueno, iban misturando, como a hoxe. Los de la televisión de Galicia dicen había feito, ¿no? Había feito, utilizan os compostos. Muiñaba o pé da moa co rodicio por debaixo, daba unha reviravolta e o Manoliño cantando. Estaba yo en la pradera viendo las vacas pastando, cuando una moza vaquera se fue cara a mí achejando. La moza venía espida como Deus aquí la trajo, mi facenos la moi pilla y me achejé de contar. Ai María que me perdo, que non sei ben o que fajo, bótame un brazo por riba que non che vexo un caballo. E agora temos que dicir todos traca, traco, traca, traco. A ver, outra vez. Traca, traco, traca, traco. Bótoche un brazo por riba, bótoche un brazo por baixo, ergue máis saia esa xiña que me prendín neste banco. Traca, traco, traca, traco. Ai María, eu ben quixera, mas non che podo, carafio, quedei prendido nun pelo empapadiño salvado. Traca, traco, traca, traco. Era a moa de momento, Manoliño que me perdo, moito me aperto a refaixo, ou vos sacas ou xa penso que ti debe ser moi parvo. Traca, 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 traca. Miña María xora, que como hai Deus que cho saco, mas non me pidas despoisas que non moa de contado. Traca, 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 traca. Que o pan que agora moemos é pan para case un ano, un mes para lamber o bico, 8 para que cante un canto. Traca, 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 traca. E ha de moer no muiño trigo, maíz e un refaixo, aquel que aquesta noitiña quedou todo enfariñado. Traca, traca, traca. Que non se diga, meniña, que o muiño non fai milagros, danos o pan cada día e ata meniños galanos. Traca, traca, traca. Aquí aprenden os mozos os asubíos dos prados, os cantares das estrelas, os aturuxos dos anxos. Traca, traca,
Entras cun pé dando un punto e saes repinicando. Entras cun saco de beixos, saes cun pan de galanos. Inda hai quen entrou mudo e saiu aturuxando, por mor dunhos olliños meigos que dormían no salvado. E aquel que nunca bailou, meu Deus, que saiu bailando ao ritmo que un can de millo taba na moa marcando. Traca, traca, traca. Achécate ben á beira, arrólate por outro lado, pega unha reviravolta, un aturuxo e dous laios. Que así naceu a muiñeira unha noite, non sei cando. A moa e un gran cabea deronse un bico nos labios. Tranca, tranca. Que non se diga meniña que o muiño non fai milagros, danos o pan cada día e ata meniños lavanos. Traca, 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 traca. Miñas donas, meus señores, xa me despido cantando. Disfruten das muiñadas, que muiños hai esgallo. Aí arriba hai sete. Se non hai auga xa ora, barruzos temos guardados, e treboadas e regos deses que bañan os prados. Miñas donas, meus señores, a muiñar e ata o ano. Moitas gracias. Este libriño que ten unha portada preciosa que me fixe unha pintora amiga miña, se titula Picaraxadas, os pícaros da nosa terra. Ten por aquí un poema, a ver se o toco porque o marquei mal. Este teño que dicir que cando recito suelo emocionarme. Que si me corto un pouquinho, aplaudides e xa está. Eu recupero me sigo. Está dedicado a todas as aboas, que son as nosas nais. Se teñen sorte. Para debuxar un soño, co pincel dunha mirada, inventaronse as aboas. Aló no tempo das fadas, porque saben de solpores, porque saben de alboradas, de bolboretas de cores, de rechouchillos, de nanas, de cantaruxos do rego onde a lúa chea se baña, de paroladas da brisa, os ananiños da fraga. Eu tiña unha avoa miña que coa aurora me espertaba para pintarme de soños carabelos coa mirada. Eu tiña unha avoa miña con carrapucha encarnada, amiga de Garbanciño e de Aladino da lámpada. Cada engurre era unha historia que lle adornaba a faciana, mentres coas súas mans mornas o meu pelo acariñaba. Navegábame cos dedos polo mar da miña cara, bambeábame de cote o tempo que me contaba que a luz que nos manda a aurora un xigante quen a apaga cando se chega a noitiña aló por trás das montañas. Contaba de encantamentos, de gnomos, ananos, fadas, de príncipes namorados, de doces ras encantadas. Mira que crer que os ananos carrexan cores da fraga para pintaren as rosas que plantou ao pé da casa. Mira que crer a amantenta que hai unha vella na praia cun arco con 7 cores para pintar escampadas. E sabe de Pedro Chosco que habita no alén da fraga, por riba dun aturuxo no fai azul dunha landra. Contoumo todo en silencio, en tanto me acariñaba e debuxoumo 1000 versos cos beixos da súa ollada. Contoumo un día calquera, cos suspiros dunha fada
vestida de bolboreta, con carrapucha encarnada, contoume unha ollada tenra, contoume o azul dunha ollada, e dende aquela camiño collido a súa mirada. Saltamos. Cada día, cada noite, teño beixos á calada e unha caixiña de soños que Pedro Chosco me dá. Eu tiña unha boa miña, aínda me choran as vagas. Ben, isto é un añadido, isto é para o extra, isto é para o extra. Susano. Non o podo evitar. Pero eu creo que é o tempo antes de cantar este, teño uns versiños máis danos tempo, non? Estamos ben? Bueno, hai que ir acabando? Sí. Ben. Pois entón vou a lervos aquí uns que eu tiño por aquí, o libro. Mira aí se teño o de ti perdidamente dentro deso. No, pues logo perdido, que traer próximo. Ah, está aquí. Hai como un pequenino. Estamos rematando, Este é un libriño que teño moito cariño porque a portada de Vizoso que ilustraba cerámica de Sardelos, o editor Isaac Díaz Pardo, o prólogo Alonso Montero, o sea, é todo un luxo, e os poemas menos. Son versos curtiños de amor, títulos de ti perdidamente, e son madrigais. Sabes, madrigal é un tipo de cantiga que breve, onde o amor é o protagonista habitualmente. Xa non quero estar sin ti, porque a vida sen ti vaise, porque o día faise noite, porque a xente faise naide, porque o ceo faise inferno, porque a min queima o aire. Espido ar de bolboretas nun regato de aloumiños, orfas de azuras estrelas e un mar borrendo de frío. Así espertou hoxe a terra por non me casar contigo. Bolboretas nos teus ollos, andoriñas no teu pelo, mil estrelas no teu colo, un albor naceu no ceo. Unha aurora no meu soño, vagalumes nos teus dedos, lúa chea nos meus soños, sen porqués, así te quero. Último poema dos que máis me gusta. Non, último non, antepenúltimo. Que di así: tentei parar aquel beixo e os labios fixeron folga. Ah, que guapo. Mariñeira, ti has de ser do meu corazón reveira. Dime que sí, mariñeira, dime que sí. Que ti será la reveira que me cosa as miñas penas. Dime que sí, mariñeira, dime que sí. Nos teus dous ollos descubrí o mal. Namoreime de ti perdidamente. Nos dos mares dos teus ollos naufragueime e vivín ondas de sal amargamente. Hoxe vin no mar os teus ollos verdes. Namoreime do mar perdidamente. Moitas gracias. Eu creo que esta xente que é agresiva, Eu creo que esta xente que é agresiva. Sí. É unha broma minha. A ver, este libriño
rosas envainadas. As rosas non poden estar envainadas, non deben. Sabedes que son as vaíñas, non? En español, vaínas. As fabas están nunha vaina. Bueno, pois eu puxen rosas envainadas no senso de que están sin abrir, como pasou unha pandemia, todos vivimos un tempo de desacougo, eu polo menos, supoño que a maioría da xente tamén, de sentirte impotente ante algo que te estaban de algún xeito obrigando a facer, non? E non entendías. Entón saiu este libro e outro máis que vai sair agora, que é a continuación deste, que se titula E Despois. Deste vou vos ler, xa Socorro vos leu, eu vou vos ler outro, se o atopo. Ou dous. Vou mirar no índice, cabal, se o ten. Os editores cada vez son máis cutres. Teño que dicir que, bueno, quero dicir que este poema e despois é outro que linda nai, este bravo en Pescara, en Italia, ali na beiriña do Adriático, e invitáronme a recitar ali uns poemas. Este poema que vou lervos, que se titula E Despois, da pandemia, mais ese da nai foi traducido ao italiano, foi traducido ao inglés, e proxectaron os vídeos meus. Socorro reconoce que están nas redes colgados, ademais, con poñer Paco Rivas vídeo poema ou algo así salta. Este é da época da pandemia, non? E todos estes poemas inicios cun haiku. Haiku é unha composición de 3 versos de 17 sílabas, 5, 7, 5, 17, non? Este haiku do inicio dice así: non quere millo o paxaro na gaiola, fame de vida. E o poema di así: e despois fecháronse e illáronse un día por moitos días ata o derradeiro día, e leron, e escribiron, e mesmo crearon arte, e aplaudiron histéricamente, histriónicamente, as horas marcadas dentro azul das balconadas, e cuspiron miserias sobre as afoutas voces das rúas militarizadas. Tamén rezaron preces de santón arrepentido, e vomitaron medo dende as latrinas dos miradas, e trocaron o sentido das palabras, da diásete activa a diátese pasiva, nun nada. E un día saíron coas olladas acurraladas, domadas, castradas. Un día aparentemente máis claro, máis lúcido, máis lucido. E alentaron mucios aromas das rosas envainadas, nadordas aínda alcatreadas cores, rosas do despois da curralada. E falaron entre eles, entre elas, e entre eles e elas, e mesmo coas súas sombras amortuxadas. E choraron polos pútridos mortos, non todos, e acordaron liberar o mundo dos ambiciosos, dos ignotos, estúpidos, perigosos. Os cobardes non, os lambitricas tampouco. E xuntáronse os das rúas cos das balconadas, e fixéronse mellores, algúns, puro contagio. E mudaron as formas e as normas, e abrollou un novo mundo por entre a esculpida frágil, e foilles andando ánimo ao mundo, natureza sabia. Tamén eles e elas foron andando, borrando medos das latrinas das miradas, aqueles que se contaxaron das voces das rúas cando eran balconada. Mais poucos atoparon a corredoira dos sonhos, onde o maná xena para alimentada. Tan só aqueles que aprenderon a soñar, expertos. Xa antes de alcatrear, foron quentas de paga, oira que poucos da bola. Moitas gracias.
Un último poema deste libro está por rematando. Cada un será aquilo que foi na fase cero, o delator da balconada, o cobarde enreixado polo medo, o animador das voces libertarias, o cantar dun cante aberto, o Víctor Jara. Estou rematando, Eu creo que este Querido, é longo. Haberé unha autodefinición, por decirlo así. Cando vou por aí, cando vou a lugares así, que sempre me preguntan que por que falo sempre en galego. Acordo dunha anécdota neste centro de Guitirín, que viñera a inspectora a botarme unha bronca, como case sempre, e iba a directora, que non está por aquí, ela o per, e iba que era a conserxe, era unha muller, eu falaba en galego, a inspectora non, e a conserxe tamén falaba en galego. A mí non me preguntou porque xa me tiña ganas, e xa sabía o porqué, pero preguntou a señora: e usted por que habla sempre en gallego? E a señora conserxe dixo: ai, é que eu son aquí. Eu de daquela quedeime con iso, porque algún empeza a teorizar, porque os meus antergos, Curros, Enrique, Bondal, que sei, a militancia política, e a señora dixo con tal: ah, eu son de aquí. Que porque canto en galego me preguntan cale cando, que porque canto en galego no galego dos paisanos me preguntan xornalistas e escritores despistados. Non me pregunto Merexo, Ridó, Chingolo ou Melgacho, nin os que naceron preto do canto azul dos paxaros. Pois canto porque me peta vivir palabras rimando coa fala que os meus antergos da vosa pais van herdando. E por poñerte la voz aos que do ramal termando están a muxir a vaca os mesmos que están botando. Eu canto na súa lingua coa mesma voz que na nave. Troveiro, fistor, labrego, mariñeiros e mascatos, seimeira de repinicos, cor de soños enchupados. Eu canto sempre en galego, nin de mínimos, nin básicos. No galego que nos falan, que non falan os poetas esreigados, os que cadullan os versos de acento portuguesado, que escriben en paraninfos. Gracias, señor. Dicionario barloado con verbas moi escollidas do alto Miño e do baixo, e non saben da pubela, nin da uxías, nin dos cantos, da seara cando arrola as traíñas que o de valo deixa no mano unha argana aboiadas en 2 tanos. Un ancorado no suco, outro na soma beirado, e no bambán dunha espiga a brisa estando mareando. Unha luzada da xexo nun gartargartes alpresado, nos xogarán da seara sempre sonhos abordados. Somos que falan da fesis, de certames sufragados, polos que espertan o día prada xexos carbonados. Son os que escriben sen rima, en liñós acadullados, cantelo asmos en fermento, gargallotes enleados. Escriben para os solemnes, presumidos, desleigados. E os mariñeiros da terra, o saramago bogando, no rasel dun refoleo, corremos das mars sangrando. Ou os teñen esquecidos ou ben os toman por paros, mas os que un día nacimos na cor dun meixo arrolados, rechouchío de troveiros, pistores, silgaros, bardos, cantamos sempre en galego, nin de mínimos, nin máximos, cos falares da estadea, das bellas lendas e encantos, que inda que somos poucos, nunca da máis renegamos. Sen poleiro, en paraninfos, en acento lusitano, inda seguimos compondo, inda seguimos cantando, para aqueles que sen sabelo
estando a vaca termando para que escritores progres, diplomados, licenciados, poetas de pacotilla, vivan ben de diputados, senadores, concelleiros, presumidos desleigados. Todos nun montón aito, todos no teto mamando. Eu que nacín dunha ola, a un sutame abarroado, teño na pluma dos dedos a Rosalía cantando. Unha luzada de acexos, nun tangartes alpersado, no xogaral da seara, sempre hai soños soborrados. Do lume arpado foliñas no corazón dos meus labios, e no bambán do meu peito unha grándola soñando. Miñas donas, meus señores, dígomolo así, cantando. Eu son unha ovella negra que sempre está sementando, dando cante, que dirían os poetas descascados. Cancións na fala dos vellos, fistores, síldaros, barbas. Eu son poeta do povo, de peixe azul, do trasmallo, e teño quiñóns de versos para servirvos cantantes, na doce fala dos nosos, na doce fala dos anxos, miñas donas, meus señores, dígomolo así, cantando. Moitas gracias.